A Asociación Cultura Aberta de Carral leva moito tempo traballando para recuperar a memoria das 18 persoas que foron represaliadas en Beira e que se cree están soterrados nesta fosa. Saudamos a Lois Anxo Ferreiro, presidente da asociación. Que tal, Lois? Moi boas. Hola, moi boas tardes. Parabéns, non sei que sentes ao ver que as pezas empezan a encaixar tras a aparición, tras a recuperación destes primeiros restos. Bueno, pois nós sentimos moita felicidade, estamos moi contentos porque, bueno, vese que o traballo todo que fixemos durante este tempo, pois, bueno, ten un bo resultado, importante, que era o que queríamos, non? Porque nós, sobre todo, o que queremos é facer xustiza e reparación, e, bueno, todo ese traballo, pois ao fin, valeu de algo, ainda que non está pechado, porque, bueno, queda moito máis que facer, pero, bueno, que teñan os resultados positivos como foron e como están sendo, pois para nós é unha grandísima satisfacción, non? Para nós e para as familias, non? É moita satisfacción. É que hai moitísimo traballo de documentación detrás, non? Que foi o elemento que apareceu agora que permitiu localizar estes restos? Pois mira, isto foi que nós xa levábamos moito tempo, xa dentro do ano 2005, que, bueno, porque, a ver, os veciños xa coñecían esa historia, coñecíase, foise, inda que sabes que nese tempo da dictadura, do golpe, todo eso, pois, sementaron o terror e a xente non falaba, pero, bueno, inda así, a xente, a memoria tiña, non? E coñecía esa cousa. Entón, nós, pois, bueno, porque ademais tamén temos membros da nosa asociación que son dali desa parroquia, bueno, nós empezamos a preguntarlle a xente maior, e sobre todo a un señor que se chama Jesús de Novás, que xa morreu, non? El cifrounos moi ben en onde podían estar, porque el lembrábase moi ben, tiña 14 anos cando foi eso, e lembrábase moi ben, e foi un pouco o detonante, non? Despois falamos con moitas outras persoas, falamos con Pepe do Curro, que ten 100 anos, falamos con Joaquín Fernández, que ten 97, que encima era o fillo do sacristán, estaba sempre ali. Bueno, unha serie de condicionantes. Despois tamén nos basamos un pouco na investigación que fixo Luis Lamela, non? E, bueno, unha serie de detonantes, pois conseguiron facer eso, porque nós xa tuvemos unha intención de facelo no ano 2022, coa RMH, a RMH, bueno, pois polo que sea non foi posible, non o considerou oportuno, porque ali houve, no ano 1956, houve un cura, Luis Lestón, que remexeu moito aquel cementerio, e, bueno, pois agora, afortunadamente, grazas á área de Dereitos Civis da Diputación da Coruña, pois que, bueno, que recolleu un pouco o testigo noso, que nos falábamos, e que ainda tuvemos, non hai moito, o ano pasado, o anterior, non sei se foi o ano pasado anterior, tuvemos nunhas xornadas do Pazo de Mariñán, e nos insistíamos moito neste tema, e, bueno, recolleu a testemunha, afortunadamente, o cal lle agradecemos un montón, e, bueno, tirou para adiante, e, bueno, os resultados foron moi importantes. Magníficos. Sí, moi importantes, porque, claro, esas persoas dicíanolo moi nítido, sabes? E todos coincidían, que eso é unha cosa moi importante, non? Cando ti falas con varias persoas, non? Que o viron, que ainda que eran novos, tiñan 10 anos, porque tamén falamos con Eirín, con Pablo Eirín, co pai de Pablo Eirín, bueno, con varias persoas, e todos coincidían, pois, nos lugares, non? Claro, cando tantas persoas coinciden que están aquí soterrados, neste lugar, todo eso, pois, realmente para nós bueno, pois foi unha cousa moi clave para saber o que tal, non? E Diego, xa digo, bueno, agora estamos cun novo proxecto, a ver se pechamos o círculo. O círculo non se vai pechar hasta que non se fagan máis exhumacións, pero, bueno. Aquí foron localizados os restos de 4 persoas, solamente 2 de momento foron exhumados. Non sei se sospeitades a quen poden pertencer os restos que apareceron. A ver, nós sí que sospeitamos, porque
aí as testemunhas falábanos sempre aí foi o mestre e tal, entón entendemos que pode ser Julián Hermida Montoya, un mestre de Santiago, que o mataron, que ese tampouco non o mataron nas Catalinas, senón que o mataron no campo da Pousada, noutro lugar, non? Pero tamén da parroquia de Beira. Entendemos que pode ser el, non? Pero claro, non o sabemos, eso non se sabe, non? Eso non se sabe, non se chega a saber si é el ou non é, non? Entón, bueno, eso agora, as mostras de ADN o que tal, despois, ese foi o primeiro que se sumou, que xa están os restos no laboratorio e tal, vale? E o outro que, bueno, pues, ese tampouco sabemos, non? Hai unha cousa moi evidente. Decía hoxe o forense, o antropólogo forense, decía que estaba claro que había eran evidencias de morte por disparo, non? Violenta, sí, porque de certo un deles víase claramente que ainda tiña aloxada a bala, non? Entón, bueno, pois eso danos, bueno, pois danos a entender que efectivamente sí que son eles, que son os que nós estamos buscando. Ahora, identificar cada corpo con cada persona, eso sí que vai levar máis tempo, non? Sí, queda por diante un longo proceso, sí, ata poñerlle nomes e apelidos. Eu non sei se confiades que sexa posible en un futuro dar cos outros 14 corpos que supostamente están tamén aí enterrados nesa foxa. A ver, non sei o que queremos, é dicir, nós hoxe falaba con Solagra, a diputada que leva a área de Dereitos Civis da Coruña, da Diputación da Coruña, dicíalle que entendíamos que non se podía parar, que agora tiñamos que, dado que tiñamos bons resultados, sí, isto non se pode parar, non? Porque que pasa? Que entendemos que eso empezouse detrás da Igrexa, non? A poxa empezouse detrás da Igrexa. Entendemos que hai máis corpos que eses 4, porque é dicir, non sei se me entendes, íbase excavando así longitudinalmente e iban aparecendo, entón entendemos que ali hai, pero que aparte as testemunhas, eses señores maiores, dignos outro lugar, que pero dignos outro lugar máis que tamén había. Dicir, e ademais dignos, todos coinciden no mesmo lugar, todos fixéronos unha referencia que que tiña unhas muletas, non sei que, bueno, todas as cousas tal. Entón, bueno, si nós estamos convencidos de que se sigue facendo intervención, home, non digo o mellor os 18, pero si vamos, non sei, a topar máis, porque, bueno, O lugar onde están escavando é o mesmo lugar onde xa intentaran buscar no pasado ou son zonas que non se tocaron ata agora? Foron zonas que non se tocaron ata agora. Ali estaban sin tocar. De certo, decía tamén hoxe o antropólogo forense que os corpos tiñan bastante bo estado de conservación, que eso iba a facilitar un pouco o tema do ADN e todo eso, que ele entendía que estaban, bueno, un estaba diferente ao outro, vale, un estaba moito máis algo, outro estaba que quitarán mañán, que levarán os restos mañán, pues estaba como se o outro como se o colocaran millor, o anterior, e como se o tiraran, non? Porque está nunha posición así un pouco máis, cas pernas así máis abertas, máis, bueno, eso explicáronlo todo eles, os arqueólogos, que son os que entenden, pero dicían que sí, que se entendía que o arroxaron á fosa dunha maneira máis violenta, claro, que o anterior. Porque estes cadáveres foron conducidos ata este punto posiblemente por veciños porque os asasinatos eran noutra zona, non? Especialmente no que dicías, na zona das Catalinas, non? Sí, na zona das Catalinas. Esta era a Nacional 550, sabes, aquelas famosas curvas de Herbes. Pois alá hai unha zona que se chamaba as Catalinas, que estaba á beira desa Nacional, entón, polo que nos dicían as testemunhas, viñan
coas camionetas ali os mataban, ali os deixaban, e despois había unha especie de figura celador ou unha autoridade que viña do Concello de Carral e obligaba aos veciños, dicíalle aos veciños que tiñan, aqueles que tiñan carro a máis bois ou vacas, que había que leválos ao cementerio. Levábanos ao cementerio, deixábanos ali nunha botilla, eles chamabanlle, os señores maiores dinnos botilla, pero bueno, era como unha especie de onde os curas deixaban os cabalos presos, non? Como unha especie de pendello de alprende, non? Que lle chamaban botilla, e tiñanos ali ata que viña pois o forense a tomar nota e tal, a metelo despois no registro civil. Daí era onde saía pois o que aparece no registro civil, eses 18 que poñen pois de 18 hai 15 que poñen con nome, apelidos de onde son naturales, e hai 5 que poñen descoñecido. Era aí cando viña ese forense e tomaba a nota para meterlo no registro civil de Carral. Entón, bueno, nós estamos convencidos de que se sigue vamos moitos máis, de certo máis que estes 4, non? De certo, é unha mágoa tamén que non se poida xa pois, porque ti fíxate que hai 4, pero só se van a sumar 2, é dicir, só se van levar ao laboratorio 2, porque os outros 2 Por que son o 2? Porque non dá tempo, é dicir, porque digamos que a intervención remata e tiñan os permisos e todo para este venres remata, claro, non se pode, é dicir, non dá tempo. Entón, para deixalos a medias, pois o que se fixo, o que fixeron os arqueólogos de tempo e tal, a máis a xente de Instagram tomaron como decisión, pois bueno, xeolocalizalos, deixar unhas marcas, unhas identificacións para que despois, pois nos sucesivos, se se volva a abrir, pois que xa sepan exactamente se podan retomar eses traballos. Eses traballos, sí. Entón, por eso digo que para nós o que queremos como asociación cultural, que levamos tanto tempo nesto, pois que siga. Nós hoxe dicíamos a Soledad Agra, hai que seguir. Isto ten que continuar, dado os bons resultados que temos, ten que continuarse. Bueno, eu penso que hai boa disposición para que continue. Esperemos que sí. As vítimas non eran todas de Carral, non? E respondían a diferentes perfís, non, Lois? Sí, mira, pois mira, decíache que dous eran mestres de Santiago, un era mestre, Eliseo Pinto era mestre en Nemenzo, que está, bueno, perto de Santiago, era mestre de Nemenzo, Julián Hermida Montoya tamén era mestre tamén de Santiago, despois José Manuel Moledo Rodríguez era auxiliar de farmacia na Coruña, de certo era o secretario do Colexio de Auxiliares de Farmacia da Coruña, bueno, pero ele era natural de Boiro, que pasa que vivía na Coruña. Despois está Luciano Costa. Que era de Cambre, era concelleiro, non? Concelleiro en Cambre, sí, era concelleiro en Cambre. Despois está o Manuel Salgado Núñez, que era albanel, que era da CNT, ele era natural de Oleiros, pero que vivía, bueno, ali constanos que vivía na Coruña, pero a neta que di que non, que nunca chegou a vivir na Coruña, que viviu en Armental, en Oleiros, e sempre ela di que a súa familia sempre viviu en Oleiros, que viviu na Ciadama tamén, pero que non era dali. Entón, hai de diferentes procedimentos, hai outro que é de Culleredo, de Rutis, bueno, é dicir, de Carral... Sí, persoas de diferentes condicións sociais e tamén de diferentes procedencias. Non hai que a nós nos conste, non hai ningún, porque os de Carral o que facían era que de Carral tamén mataron xente de Carral, pero levábanos a outros sitios. Curiosamente, íbanos a executar a outros lados, non ali. Claro, desde a asociación traballades para que a memoria de todos eles non caia no esquecemento. Xa no ano 2022 colocastes un monólito á entrada do cemiterio e agora estades preparando un roteiro, non?
Agora estamos preparando un roteiro, sí. Un roteiro que nós chamamos de roteiro de memoria ás Catalinas, que é precisamente explicando onde os mataban e despois como recollían os veciños cos carros e a onde os levaban, que os levaban ao cemiterio, explicaron un pouco todo que percorrido facían, explicando como era todo o proceso para tanto de execución como despois de soterramento nas fosas comúns e tal. Entón, pues, estamos con eso. No, home, que a idea de non se pode dicir pechar o círculo, non? Porque claro, aí nós intentamos sempre facer a maioría das intervencións posibles para recuperar a memoria de toda esa zona e de todo o que ali aconteceu, non? E sobre todo para intentar facer xustiza e reparación con eles. Pero bueno, é un elemento máis, o roteiro é un elemento máis, non? Nunca vamos pechar ata que non sigamos cas exhumacións, ata que non sigamos aparecendo corpos, porque nós o que queremos sobre todo é pues, darlles esa satisfacción ás familias, non é que ao gallá as familias poidan coller os restos dos seus familiares e leválos para onde están os seus familiares e darlle unha sepultura cos seus, non? Cos seus, que é ao fin e ao cabo do que se trata. Pero bueno, nós tampouco, aparte de eso, tamén queremos que aí sempre a xente o sepa, que coñeza esa parte da historia que aconteceu aí, esta historia tan tráxica, tan triste, pero que temos que dar a coñecer, e facer xustiza e reparación. Como? Dicindo tamén á xente que, para que o teña claro, bueno, ti telo moi claro cos teus podcast que faz e tal, pero que teña claro que a xente esa que está nas fosas, eses corpos que nós estamos recuperando eran os que estaban en democracia, os que pedían liberdade, democracia, os que digamos que eran os que estaban realmente na oficialidade, que non eran os malos da película, digamos así, non? Senón que era o contrario, eran fazer xustiza e reparación con eses é o máis importante, sin dúbida. Claro, cando teredes listo o roteiro, Lois? Pois temos previsto fazer a inauguración no mes de setembro, porque ao mellor podemos ter listo antes, pero o mes de agosto é así un mes un pouco complexo, porque a xente queremos facelo en setembro e facer un acto no que convidar a todos os que nos axudaron, que xa digo, a Asociación Cultural Aberta comezou isto, traballou nesto, pero non podría ser posible nada desto se non fora por todas as axudas que recibimos, tanto institucionais como da RMH, como de Instagram, como de toda a xente, como dos familiares tamén, por suposto, de historiadores, de investigadores, de tanta xente que nos botou unha man, que non sería posible. Entón, como queremos facer unha cousa na que estén todos, pois calculamos que a principios do mes de setembro, cando inauguremos ese roteiro. Para nós todo isto é unha gran satisfacción que se poida levar a cabo. Claro. Pois Lois Anxo Ferreiro, presidente de Cultura Aberta de Carral, parabéns polo que vos toca e parabéns tamén polas iniciativas que desenvolvedes a prol da memoria, da recuperación da memoria en Carral. Grazas, unha aperta. Pois moitas grazas a ti, tamén polo teu traballo. Grazas. Grazas. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.